Não mexe com ela não, é muito explosiva, não brinca com ela não. Olha a explosão. Por unha ben coñecida lei, por
se pone la presión como volumen constante, vemos que la ecuación se resume a P igual a T, es decir, presión igual a temperatura. Como bien decíamos antes, tenemos que, en este caso, ser un recipiente pechado o cerrado herméticamente, ese volumen es constante y esa presión va a ir aumentando cada vez más. Y a medida que va aumentando la presión, va aumentando la temperatura. ¿Esto qué favorece? Que los alimentos se cocinen más rápidamente. Porque estamos cocinando temperaturas que pueden ser de hasta 130 grados Celsius y presiones de hasta 3 atmósferas. Por eso, mucha gente le tiene tanto miedo a panel de presión, a entregar este tipo de esta ola o panel de presión, este de, instrumento en la cocina, porque hay riesgo de que se produzca una explosión o que explote. Esas magnitudes, esas presiones, pues pueden generar graves daños a nivel físico, lo que ven siendo los elementos de la cocina, y también a nivel incluso personal, ¿no? Hay gente que resultó gravemente ferida, danada o incluso muerta por explosiones de panela de presión. Que si conocemos las normas, las medidas de seguridad y de prevención, no hay problema ninguno y podemos cocinar con ellas perfectamente, de charrete o esos garabanzos, en de xeito eficiente, en el menor tiempo posible. Bien, pues esa ley de Gay-Lussac nos explícanos eso, que a esa presión va a ser a ese aumento de temperatura y con eso cocinamos más rápidamente los alimentos. Pero hay otro principio físico, que es el principio de Pascal, que nos va a decir que esa misma presión que se está generando de forma interna va a impedir que esa agua ferva. Sí, sí, ainda que no lo creáis, a agua en la panela de presión nunca ferve, aunque llegue a esos 130 grados Celsius, no va a ferver, es decir, no va a burbujear, para que nos entendamos, como ocurre en las cazolas. O va a pasar directamente de estado líquido a estado vapor o gas, que es lo que va a generar esa presión y ese aumento de temperatura por la ecuación de la ley de Gay-Lussac. Vean, eso desde el punto de vista científico que nos permite explicar por qué se cocinan bien este tipo de alimentos. Ese aumento de presión, ese aumento de temperatura van a hacer que sean más moliños, que se amolezan esas celulosas, esas pectinas, esas hemicelulosas da casca das legumes como os garabanzos ou as favas, e que eses, esa mioglobina, esa actina, esa miosina ou ese colágeno das carnes se coagule, perda a súa estructura e se faga moito máis moliño e podamos dixerilo, masticalo axeitadamente. Como podemos evitar entón que esa presión pues aumente? Pues por lo propio mecanismo que ten a, porque a medida que vamos cociñando, ¿no?, estaré dispensando a máis temperatura, a máis presión, chegará un momento que a presión se xa tal que estoupa de todas, ¿no? Pues no, porque cando se fixo a panela de presión, cando se ideou, que aquí deixamos unha curiosidade, no Museo Científico de Ciencia e Tecnología da Museo Nacional de Ciencia y Tecnología de la Coruña, de su sede de la Coruña, tiene un ejemplar de lo que se considera la primera panela a presión o a la presión que existe, que fue diseñada por el físico francés Papin o Papin, que es una marmita de papel que podéis observar, que luego da lugar a otros desenrolos. De hecho, hay una patente desenrolada por un español, o sea, que oyeño que tenemos ahí también relevancia histórica, no desenrolo el descubrimiento de fabricación de este tipo de instrumentos que tanto beneficio nos traen a los que cocinamos una cocina de, para ser más rápida, más eficiente, dar yo los alimentos otro tipo de tratamiento culinario. Pues bien, para evitar que se sobrepase una determinada presión, las panelas a presión tienen una válvula, vedes ahí un buratiño, está conectada a este chameo pirindolo, que también vedes esos buratiños, por ahí, que cuando comienza a aumentar esa presión, esa temperatura, esto comienza a girar
nos poñamos a cociñar, temos que saber que temos que encher como moito ata 2/3 o volume máximo da panela ou a de presión con o líquido agua que empreguemos para cociñar o alimento. A partir dese valor ou dese límite que ten como unha marquiña na panela de presión, aumenta o risco de que aumente a presión. Pensade, canto máis agua, despois hai máis vapor, o recipiente pechado, volumen é constante, aí pode haber un problema gordo porque por algún lado ten que sair o agua ou o vapor. Ese é o problema de risco de explosión. O segundo medida ou observación que temos que facer antes de poñela ao lume ou a quencer. Temos que fixarnos que as xuntas, vedes aquí as gomas ou xuntas que van a favorecer o efecto ventosa ou que sea o feito de que sexa un recipiente pechado hermeticamente, non teña ningún resto de suciedade, de alimento, que non teña ninguna fisura, non teña ninguna rotura ou quebramento e que estén en perfecto estado. E no noso caso, ten este doble reforzamento que esta barriña de acero inoxidable ou de ferro que ten que encaixar perfectamente nestes alintes para favorecer o encaixe e esa que sexa hermético de todo. Noutros casos, nas de nova xeración, nas novas, xa hai outros xeitos de favorecer ese encaixe de xeito que o peche sexa o máis hermético posible e o máis, eso, para que non saia en ningún momento vapor sen ser pola válvula de liberación ou de escape que é a que nos controla. Seguinte medida que temos que ter en conta. Cando poñemos a quencer, chegará un momento en que isto comenzará a moverse, como dicíamos antes. Ese é o momento no que temos que baixarlle o lume e contar o tempo necesario. Nos, no caso dos garbanzos, con este tipo de panela de presión ou ala de presión, con 30 minutos xa estarían feitos. E no caso dos xarretes ou no caso dos rabos de boi ou ese tipo de carnes con máis fibra, con 10-15 minutos xa chegaría. E unha vez que remate ese tempo, o que temos que facer é retirar do lume, deixala repousar e deixar que se acabe de producir movimento na válvula, que saia todo o vapor posible e que as paredes do recipiente estexan un pouco arrefriadas. É dicir, hai un truco que se pode facer que é esperar a que saia todo o vapor pola válvula e para favorecer o arrefriamento poñela baixo a torneira ou grifo de auga fría. Isto non vos aconsello de todo porque se está moi quente e lle dades de golpe unha auga fría, podedes ocasionar unha despresurización e aí sí que pode haber risco de explosión. O que nunca debedes facer é abrila. Cando aínda está en movimento o pirindolo ou a válvula de escape, emitindo, por tanto, o vapor que está saindo, e, por suposto, cando aínda está quente. Sempre esperar que refríe un pouco antes de abrila e non andar movéndoa, senón que tratedes con moito cuidadinho a movades, deixedes en repouso ou a movades con moito cuidado sen facer movimentos moi bruscos, sobre todo mentre está quente ou, xa vos digo, mentre está liberándose a presión. Válvula que deberedes comprobar que non estea obturada, é dicir, que estea libre de calquer tipo de alimento, suciedade, lixo, etc., igual que o pirindolo ou outra válvula que tamén debe de estar ben limpa para asegurarvos en todo momento que cando a poñedes xire libremente poida liberar ben o vapor. Ben, agora estaríades vendo un vídeo ben a este lado, ben ao outro da imaxe, no que Mami Lois pues, estaría facendo unha receita que é unha das súas mellores recetas coa panela ao de presión, o que poderíamos decir que son as sardiñas estilo Mami Lois.
que para nada tenían que empezar ideas que a tu parecer envasadas o enlatadas no supermercado, que teñen a mesma textura, que teñen a mesma o mesmo sabor, o bueno, o sabor un poquinho ligeramente diferente, a mesma textura e a mesma presencia. Deixamos por aquí unha imaxe para que vexades como quedan este tipo de sardiñas que se fan a panela de presión ou a ola de presión, algo que aparentemente pues, non faríamos, non? Sempre se fan a grella ou a prancha, pero que non podemos facelo porque temos un pequeno problema con a nosa panela ou a ola de presión, non nos pecha todo herméticamente que debería, e con máis risco de fuga ou de escape deses vapores de pérdida de presión, risco, por tanto, de explosión, pois o que imos facer é que ela, de viva voz, vos vai explicar que o que necesitades para facer esta receita. Entón, dilles, que é o que necesitan para poder levar a cabo estas sardiñas ao estilo Mamilovich ou as sardiñas coa panela ou ola a presión. 2 kilos de sardiñas, limpas de cabeza, tripas e rabo. Un vaso como este, ou como 250 de aceite, e outro de vinagre, que non sea moi fuerte. Unha cucharadinha de sobremesa de sal. Nada, simplesmente eso. Ben colocadas na olla asentadas. Unha vez cerrada a tapa, 30 minutos. Déixase, despois do pino, estar atuando 30 minutos justos. Apágase a olla e déixase enfriar totalmente. Arréglase as sardiñas con unha cuchara ou un tenedor en un tupper bien tapado na nevera e tense o cuidado de sempre que se usen quitar os contenedores limpios. Eso é un recordo, porque sempre hai aquilo de na prisa e tal. Non, con un tenedor sempre limpio. Porque ata canto poden durar no... 30 días. Na nevera. Duran 30 días, se é que nos comen antes, claro. Evidentemente, claro. Muy porque bien. É unha... non é un sabor, é como unha especie de sardiñas en escabeche, pero é un sabor moi, moi agradable, xa vos digo, a textura é máis a apareza, nada lle teñen que envexar as que atoparedes no supermercado. Xa ves, xa vistes que é unha receita moi sinxela, se teñen quero facer menos cantidade, todo pola mitad. Todo pola mitad. Todo pola mitad. E xa estaría. Entón xa sabedes como podedes sorprender aos vosos familiares con estas sardiñas e esta cociña ao estilo Mamilois. Pois é, ata aquí o vídeo, moitas gracias, como sempre, polo vosso apoio, por chegar ata aquí, por visualizarlo, por compartilo con o mundo adiante, suscribidvos se ainda non estades suscritos, porque sabedes, cada pouco estamos a compartir unha nova receita na calde, unha nova técnica, unha nova elaboración, un novo proceso ou reacción que ten lugar nas cociñas e nos fogós. Dadelle o matapiollo se vos gustou o vídeo, a campainha se quede estar ao pendente dos avisos do YouTube cando sairá publicado un novo vídeo, e por suposto, xa sabedes, compartide, que compartir é vivir, dar coñecemento e sabiduría a todo o mundo.